As charlas do Xerión, un programa dirigido e presentado por Jesús Suárez. Boas tardes a todos, benvidos a unha nova edición das charlas do Xerión. Xa estamos acabando esta terceira temporada das charlas do Xerión, que me preguntaba Susana quen era Xerión, carallo. Pois Xerión, para que non o sepa, é ese monstro que matou Hércules cando chegou a Coruña cumprindo un dos seus traballos que lle mandaran. Pois chegou aquí, había un monstro de tantas cabezas que está agora mismo enterrado debaixo da Torre de Hércules. Pois ben, estas charlas que xa naceron fai 3 anos e por primeira vez están no Centro Comercial Catro Camiños, que me permitiron a oportunidade de traelo aquí. Por aquí han pasado nesta temporada xente como Carlos Touriñán, o responsable de Seguridade Ciudadana da Coruña, Xosé Touriñán, que como presenta Carlos Blanco, Carlos Sedes, que é o director de Fariña, Iván Raña e moitísimos outros personaxes, non, que se acercaron ás charlas do Xerión para falar con eles. Bueno, estas charlas non podrían ter sentido sen a axuda do Centro Comercial de Catro Caminos, sen a axuda de Cega, que ponto a disposición audiovisual para poder ser grabado e despois poder ser subido ás nosas redes sociais das charlas do Xerión en canal de YouTube e a SV Eventos. Podedes seguirnos en YouTube ou podedes seguirme a min en Instagram. A miña conta é jsuárezmf. Aí publico todas as charlas, quen vai pasando por aquí, quen será o próximo invitado. E bueno, conto tamén as miñas peripecias pola cidade da Coruña. Así que, por favor, os que nos estedes vendo aquí en directo ou posteriormente no canal de YouTube, aquí en baixo temos unha campaniña en YouTube que dades a suscribir e chegan notificacións cando subimos unha nova charla, non? Pois ben, faime moitísima ilusión presentar a esta invitada, que aparte de invitada ou convidada, é amiga miña, amiga do Xerión, é unha artista excepcional. Tiven a sorte de coñecela xa fai algúns anos, despois de que saímos do COVID, e tamén tiven a gran sorte últimamente de estar con ela nun escenario, non? Para mí é unha maravillosa persoa, é unha música excepcional, unha jaiteira desas como non hai en todo o mundo. Ela é Susana Seivane. Moitas grazas. Moi boas. Benvida, Su. Un placer, Jesús. Como fun capaz de convencerte para que viras, ti? Bueno, non me tuveche que convencer moito. Eu creo Tuve que que buscar así un hueco na miña apretada xenda. Pero sempre que me chames para calquera cousa xa sabes que aí estou. Bueno, estas charlas, que sei que non viche ningunha. Si que vin. Eu non, Ti non viche ningunha, non? Non, eu non vi ningunha. Bueno, pois estas charlas fan un repaso da persoa e do que eres como música, non? Entonces vamos a intentar recorrer a túa infancia, a túa adolescencia, a túa madurez, e como che levou a túa vida a convertirte no que eres agora, non? Un referente a nivel internacional no mundo da gaita, unha matriarca da gaita, para min é algo moi especial. Pero cando estaba repasando o teu currículum, naciche en Cataluña, en Barcelona. Sí. Eu nacín en Barcelona un pouco por casualidade, non? Porque, bueno, a miña familia materna son andaluces, dun pobo de Xaén, os que son os galegos e a miña familia paterna. Entón, pois, a miña familia de Xaén emigraron a Barcelona e meu pai estaba estudiando a carreira en Lugo, pero quixo acabar os 2 últimos anos da carreira en Barcelona para traballar e estudiar. E entón, os meus pais coñeceronse alí. E eses 2 anos que tiña pensado pasar meu pai, ao final converteronse en 15, porque se casaron e nacemos miña irmá, mais eu ali, sí. Eu viñémonos para Cambre, pois cando eu teña 10 anos. E bueno, unha jaiteira en Barcelona. Pero como era esa... Cal era o primeiro recordo que tes de Susana pequena en Barcelona? Cal é o teu primeiro recordo que tes? E cerras os ollos e pensas naquela época?
Bueno, eu sempre me recordo dos meus avós maternos, os andaluces, que foron os que me criaron, porque meus pais traballaban os dous. Entonces, pois teño moi bons recordos, non? Eu empecé a tocar a gaita ali, sendo moi pequena, porque tiña moi bo oído musical, entonces foi algo que me favoreceu para empezar pois tan pequeniña a tocar. Foi da mão de meu pai, que me ensinou pois a escala musical nun punteiro, que é onde se poñen os dedos na gaita, e tamén nun teclado que tiñamos na casa. Entón era moi gracioso, porque empezou a ensiñar pois, as primeiras pezas, así as que todo mundo empeza coas máis faciliñas, non? Cando empezas a tocar a gaita. E despois eu seguín pois, dunha maneira autodidacta, porque tiña moi bo oído, entonces a min gustábame escoitar moito a Michael Jackson, a Madonna, Miguel Bosé, volvíame tola, Jesús. Ahora xa non me gusta tanto, pero de pequena era velo e, bueno, unha pasada. E eu collía a gaita e tocaba eses temas que eu escoitaba pois, nos vinilos que tiñamos na casa ou na radio, o sea, escoitaba moito a Milladoiro, pero despois escoitaba esa música tamén, non? De Michael Jackson e tal. E despois iba para a casa dos meus abuelos, que vivíamos na mesma calle, e eles escoitaban moito flamenco, moita copla, e entonces eu escoitaba flamenco e copla, e collía a gaita e tocaba. E os meus abuelos flipaban, claro. E ti que ves dunha familia xa, familia Seivane, taller Seivane, pero como chega o mundo da música ao teu pai? É dicir, como chegan as gaitas á túa familia? Que che contaron? Como chega eso aí? Como chega esa artesanía? Como chega todo iso? Pois eso chega da man do meu avó, porque dende pequeno el tiña como unha obsesión coa gaita. De feito, hai unha anécdota que estaba nunha festa de noite, era unha romería, era así máis ben pola tarde, e os meus bisavós perderon ao meu avó, o seu fillo, que debía ter pois 4 ou 5 anos. E onde vai o neno, a miña avoa Estrella, que era unha muller moi comprometida co folclore e que cantaba moi ben, ademais, estaba toda nerviosa. E onde irá o neno, había moita xente e tal. E o pai do meu avó díxolle: non te preocupes, Estrella, que o neno atar onde tea o gaiteiro. E, efectivamente, foron, buscaron, estaba o gaiteiro, estaba ali o pé do gaiteiro, o meu avó, pois, caéndose a baba, non? E así que foi así un pouco máis maior, díxolle ao seu pai, que seu pai era, era ebanista, entonces tiña así ferramentas e tal, dixo que el quería facer unha gaita, o seu pai quitoullo da cabeza, porque eso é super difícil, non temos ferramentas para eso e tal, pero meu avó seguía con esa teima, entonces dixolle, a todo isto empezou a Mili. El estaba na banda militar, el tocaba o clarinete, entón quixeron incorporar gaitas na banda de música da Mili, non? Entón, Onde fixo a Mili? En Pontevedra. Vale. De Lugo, da Ribeira de Piquín, que é onde somos nós, pois tocoulle Pontevedra. E resulta que, non sei se fora o sarxento e tal, quixo meter gaitas na banda. Pero claro, temos que encontrar un artesán, claro, non é como agora que hai moitos artesáns, antes había moi pouquiños. Meu abuelo ofreceuse sin ter fabricado ningunha gaita nin nada, non? Sí, pero eu podo facelas, tal, había que facer 20 gaitas. E meu abuelo, fago as eu. Entón, deronlle un permiso para poder facer esas gaitas, e el sabía que había un señor que facía gaitas cerca de Pontevedra, entonces foi a xunta del, todo nervioso, porque claro, acabome de meter nun embolado tremendo, porque eu dixen que tal, e non sei que, e eu quero facelas, porque é a ilusión da miña vida e tal. Entón, aprendeu moito con aquel señor, e lograron facer esas 20 gaitas. De feito, o señor
quixo que meu avó quedara con el a traballar con el, pero bueno, o meu avó tamén pois tiña a súa vida na Ribeira de Piquín, entonces bueno, pois pouco a pouco pois foi así, non? De feito, mira, cando acabou a mili, volveu. Seu pai axudoulle a facer ferramentas e a primeira gaita que fixo el solo dis que lle saliu perfecta, unha pasada, e dixo meu abuelo, xa está. Pero a segunda xa non saliu ben. E así, loitando e mirando duns e de outros, e a súa imaginación e cos poucos recursos que había antes, pois o que empezou con todo isto foi o meu abuelo. Madre mía, naquela época, que ano podía ser? O 40? Pois el fixo, o seu, digamos, primeiro obradoiro foi no 39, Bueno, xusto despois da guerra. Acerque. Sí. Claro, ahora é moi fácil. Entras en YouTube, como facer unha gaita? No, eso non vale. Eso para outras manualidades sí, pero a gaita ten moito intríngulis por dentro, sabes? Ten moito estudio e avanzouse moitísimo, porque cando, por exemplo, empezou o meu abuelo, que apenas chegaba ao seu pueblo a luz, meu abuelo empezou cun torno que lle chamaban de ballesta, que lle daba co pé para que dera volta, sabes? O coñezo. Sí, pois os seus comezos foron O tiña meu pai. así. Meu pai era reloxeiro. Ai, sí, tamén tiña. E tiñan ese tipo de torno que lle dabas o pedal Sí. e se movía. Sí, sí. Sí. E logo, claro, pois coa chegada da luz eléctrica ao pobo, pois xa foi distinto, claro, xa se comprou maquinaria eléctrica, os tornos de hoxe en día, e claro, pois e ferramentas e todo. E conservades esa primeira gaita do teu avó? A miña? Non, a que fixo ela, a primeira que dixeche no. que non. No. Non se conserva. No, que va. E bueno, despois o teu pai, non sei, tamén lle gustou o tema da artesanía. Sí. E vai polo mesmo camiño, o sea, ao teu pau lle xurdiu a idea tamén igual que o teu avó, é dicir, é un amor así a primeira vista. É que eso, claro, despois eso é algo que como se soe decir, que se mama na casa. Mamaron na casa tanto meu pai como meu tío. Meu abuelo pois traballaba nas gaitas xa que lle encargaban e tal, e meu pai e meu tío pois xogando polo taller, pois foron aprendendo o oficio, non? Porque tamén lles gustaba moito. De feito, cando meu pai foi para Barcelona, ao ver que xa empezaba unha vida ali e que aqueles 2 anos iban para longo, pois el quixo e montou pois un obradoiro en Barcelona a imaxe e semellanza do que tiña o meu abuelo no Chao, que como se chama o noso pueblo de Ribeira de Piquín. E entón meu pai, pois bueno, el estaba traballando nunha fábrica e ao final pois deixou a fábrica, deixou todo e puxose a dedicar o que a súa gran paixón, que é facer gaitas xa en Barcelona. Esa nena de 3 anos, esa Susaniña pequena que empeza a tocar a gaita con 3 anos, lín que te fixeron unha medida, porque claro, son moi grandes. Claro. Hoxe en día, por exemplo, os nenos así que empezan, que son pequenos, pois hoxe en día, pois con todos os avances tecnolóxicos que houbo, na maquinaria, etcétera, pois sí que se poden facer gaitas máis pequenas, totalmente afinadas, pero en tonalidades máis agudas. Entón, pois claro, saen gaitas moi pequenas. De feito, eu cando naceron os 2 meus fillos e cando naceron os meus afillados, os fillos da miña irmá, pois de regalo unha gaitiña, non? Cando nacían. Pero claro, antes era moi complicado. Entón, bueno, pois fixéronme polo meu 4º cumpleanos, porque claro, eu aos 3 anos eu podía tocar unha gaita, pero físicamente non podía, porque non nadaba abrazado, eu collía pois algunha do taller ou ao do meu pai, tropezábame cos farrapos, bueno, era imposible. Entonces, no meu 4º cumpleanos apareceron cunha gaita pois máis pequena, non tan pequenas como as que se poden facer agora, pero máis pequena,
afinada correctamente en re, que é unha tonalidade máis aguda, polo tanto, canto máis agudo o sonido, o punteiro é máis pequeno, e pois non sei como se buscaron a vida para o fol, non? Que é o que apretamos e enchemos de aire, pois que fora tamén pequeniño. Entón, aos 4 anos podese dicir que físicamente puiden tocar unha gaita. E esa gaita sí que a conservamos. E que temos un museo na parte de arriba do Obradoiro de Gaitas, que está en Cecebre. Esa gaita, bueno, é unha pasada vela, porque é pequena e ten un somplete que por onde soplamos os gaiteiros e as gaiteiras que parece un chupete, é super pequeniño. E bueno, esa Susana, siguen pasando os anos e tal. Como eras como pequena? Estudiante, como eras? Mala. Mala? Mala, era boa porque me gustaba, sabes? E as cousas que non me gustaban, pois me aburrían, e non, a verdade que sí, que sacaba bastante malas notas. De feito, eu, así da miña mocidade, recordo prácticamente todo o tempo castigada. Así? Sí, meus pais decían que eu era revoltosísima de pequena e tal. E eu, a verdad, que ese recordo non o teño. Eu penso que os meus pais eran moi exagerados, sabes? Pois xa, eu que sei, traballaban os dous, pois tiñan un ritmo de vida e tal, porque agora que eu son nai de 2 que parecen 20, eu xa lles digo ao meu pai, e decides que eu era revoltosa de pequena, eu era unha santa, vamos. E bueno, chega ese momento de vir a Galicia, non? Por que decides vir a Galicia, a familia Seivane, e por que Cambre? Pois mira, Cambre foi unha casualidade. Meu pai desde Barcelona sempre quixo volver, e sempre quixo facer, porque cando estábamos en Barcelona, meu pai facía as gaitas alí, pois todos os encargos que tiña de Cataluña, de España, de Europa tamén, e meu abuelo pois o mismo dende Ribeira de Piquín. Entonces, o desexo dos dous era xuntarse e facer un obradoiro máis grande, non? E xuntarse os dous. Entón, bueno, e meu tío quedou, estaba no pueblo co meu abuelo. Entón, o de Cambre, pois podía ser calquer outro sitio que non fora unha cidade, porque meus pais viñan de Barcelona e tampouco querían meterse na cidade, e miraron moitos sitios, pero atoparon unha casa que se vendía en Pravio, que é unha das parroquias de Cambre, ao lado de Cecebre, e mercaron ali. E que tal a chegada desde unha cidade como é Barcelona a un sitio como é Pravio? Pois moi ben. Pa ti, digo, Sí, para mí moi ben. Deixaba atrás os meus abuelos, os meus tíos, a miña prima, pero tiña moitas ganas de vir. A mí me gustaba moito Galicia, porque nos todos os veráns, algunhas navidades, pero todos os veráns viñámolos pasar ao Chao, ao noso pueblo, non? E a min gustábame moito. Entonces, bueno, co paso do tempo sí que o acusei máis, de botar moito de menos os meus abuelos, que viñan todos os veráns a pasalos aquí, e aos meus tíos, aos meus amigos, pero a verdad que me adapteime super ben. O primeiro día xa era amiga de todos os veciños e de todas as veciñas da miña edad, e ben. E vas cumplindo anos, e a esa gaita atada á túa familia, a ti mesma, pero non había moitos referentes en Galicia de mulleres gaiteiras ou... Non. Claro. O sea, non había, non. Non había. Os meus referentes eran homes, xente gaiteiros que foron moi importantes, como Ricardo Portela, Moxenas, o meu propio avó, por supostísimo. Pero a verdad que referencia de mulleres, pois non tiña. Nós, cando estábamos en Barcelona, estábamos nun centro galego, e ali había mulleres, eu estaba acostumbrada a ver a unha muller tocando a gaita aí en riba dos escenarios, porque actuábamos por aí e tal, pero así como referente, a verdade é que os que tiña eran homes, non? E a verdade é que ao longo da historia houve moitísimas mulleres. O que pasa que nunha sociedade máis machista que a de hoxe,
pois digamos que polas clases sociais máis altas xa non estaba ben que un home tocara a gaita, porque se decían, son uns vagos que non teñen outra cousa que facer. Pois imagínate as mulleres, non? De feito, sábese que antiguamente había gaiteiras e que conseguían unha gaita e escondíase na casa para poder tocar, non? O caso así máis chamativo da primeira gaiteira galega da que se ten constancia, pois foi nos anos 20 en Ourense, chamábase Áurea Rodríguez e tiña 2 irmáns. E resulta que quedaron orfos e, bueno, pois como medio de subsistencia, pois montaron un grupo, se chamaban Áurea Rodríguez e Los Maravillas, que eran os irmáns pequenos. E chegaron a tocar en Madrid, e chegaron a tocar en Buenos Aires e en algún país máis de Sudamérica, e fora toda unha revolución, non? O sea, hasta tal punto que ela como que se comeu os irmáns e como que desapareceu nos carteles Os Maravilla e só se anunciaba Áurea Rodríguez, non? E despois, mira, pois por exemplo, o primeiro grupo grande de gaitas que existiu en Galicia foi formado todo por mulleres. Foi en Ribadeo e chamábase As Meniñas de Ribadeo. E pois sería un grupo de 10, 12 mulleres, pois gaiteiras, tamborileiras, bombeiras, e iso foi nos anos 50 e pico. Iso meu abuelo as coñeceu, de feito, entre o mundo así, pois gaiteiro e tal, chamaban moitísima atención. E cando había unha actuación delas, era todo un acontecemento, e meu abuelo e os seus compañeiros e amigos pois iban a velas, non? E chamáballes moito a atención, pero desde unha perspectiva, por suposto, que moi positiva, non? E eu tamén tiven a sorte de coñecelas hai algunhas delas, claro, hai algúns anos. A mí o que me chama a atención de todo isto que me contas, por aquí tamén pasou, por Oxerión pasou un gaiteiro que agora é un tipo moi coñecido en Hollywood e tal, que é José Cancela, e me falaba un pouco de como cando foi teu avó. Este home enamorouse da gaita nas festas do Seiro, ao lado de Arteixo, da banda da música, e o tío quedou loco co sonido da gaita, un pouco como o teu avó, os seus pais regaláronlle unha gaita de souvenir da Calle Real, empezou a tocar con iso. Sí. Empezou a tocar con iso. Pois tocar con eso é difícil, Pois empezou a tocar con iso, é un gaiteiro excepcional, depois foi a estudiar a Berkeley, xa te presentarei a Cancela porque é un gaiteiro fantástico. Pero bueno, penso que todas as persoas que aman tanto a gaita é como un amor xa a primeira vista, non? Sí, aparte, eu teño comprobado moitísimas veces que nos pasou. Nos tocamos moito por fora, non? Así por, bueno, América, pero en Europa. E eu teño visto a xente que non ten nada que ver con Galicia, nin sequera sabe nin onde estamos, e escoitar unha gaita e poñerse a chorar ou os pelos de punta e decir, pero é que non sei que me acaba de pasar, pero é un sonido que me traspasou totalmente o corazón, non? E eu penso que eu despois, por exemplo, en Barcelona, entrei no conservatorio aos 8 anos, que antes non podía, e estudiei música de instrumento, lexín o piano, non? Correcto, sí, claro. Sí, e o piano me encanta e tal, e toco outros instrumentos, pero como a gaita, esa vibración que ten, esa vibración que sentimos os que a tocamos e que sinten os que nos escoitan, pois é un instrumento totalmente máxico, a verdade. É unha pregunta desde a miña ignorancia das gaitas, porque cando gravamos Percebeiro, bueno, nós gravamos unha canción que se chama Percebeiro con o noso grupo, que Susana a veces sube con noso o escenario, non? Pero en Percebeiro, no final de Percebeiro, cando compuxo o arranxo Cancela, nesa final de Percebeiro hai dúas gaitas. A gaita galega e a gaita escocesa. Sí. Cal é a diferencia entre esas gaitas, o son das gaitas? Porque eu non teño nin idea. Sonan distinto, eso sí que sonan escoito. distinto. E sonan distinto, ademais, pois por unha cuestión histórica. En Galicia a gaita sempre se utilizou pois como reunión da comunidade en romerías, en festas.
tamén pois nos enterros, non? Pero bueno, maioritariamente para as festas. Sin embargo, os escoceses as gaitas antiguamente utilizaban para darlle medo aos enemigos, non? Nas guerras. Entón, esas gaitas sonan moito máis fortes, moito máis estridentes, en vez de un ronco, que para que nos entendan, o pao largo que pousamos no ombro, nós temos un, eles teñen tres, e é como máis estridente, máis potente. Sin embargo, a nosa gaita é máis dulce, é máis cristalina, non? Pois moi ben, porque mira, non tiña nin idea. Así que sonaba moito máis a guerra, non a bélico. Claro, a guitarra. a breijar. A breijar, sí, a breijar. A non sona máis a... Non sei que, máis agarimosa. Sí, agarimosa, sí, é verdad. Que palabra máis bonita, verdad? Sí, agarimosa. sí. Que lembranzas tes a primeira vez que Susana Seivane súbese a un escenario? Cando e como? Ou como xurde esa oportunidade? Ti tocando a gaita como non nun grupo, sino Susana Seivane como solista. Pois foi en Barcelona e tiña 4 ou 5 anos. Mamma mía. Porque estábamos con ese centro galego que che dixen antes, que vos contei, estábamos nunha actuación, nun parque, había un escenario e tal. Entón, os da organización foronlle decir ao director que lle chegou un montón de xente de decir, esa nena tan pequena é imposible que toque, é imposible que toque, e tal. E ademais que me pasaba, eso, ademais recordo, que o mellor íbamos de pasacalles e eu iba pois, con todos os gaiteiros e as gaiteiras, e a min a xente chegaba así o oído a ver se era verdad que tocaba. E nada, entón, eso foi, correu a oídos da organización, a organización falou co director, e no medio da actuación da banda de gaitas, pois toquei eu un par de pezas no escenario. Non tes recordo, con 4 anos é imposible. Acórdome perfectamente. Que dis? Sí. 4 ou 5 anos, igual xa tiña 5, pero acórdome perfectamente, sí. Así que esa foi a miña primeira actuación de solista. Realmente, claro. Está ben. E aquí en Galicia? E aquí en Galicia viñémonos os 10 anos e claro, eu no mundo da gaita xa era moi coñecida por ser a neta de Seivane, unha nena que toca moi ben. Aparte, eu xa tiña moito contacto pois cos gaiteiros que citei antes, Moxena, Ricardo Portela, a xente de Milladoiro, porque toda esta xente eu tiven o privilexio de que tamén foron fontes de aprendizaxe miña e viñan a nosa casa a polas súas gaitas, non? E facían unha peregrinaxe hasta o Chao, o noso pueblo, que ahora a carretera está amañada, pero antes era unha carretera de curvas, pero fíjate, Jesús, que curvas habería ali que se facía unha etapa do Rally de España, Manda carallo, di aí o señor. Ali vimos correr a Carlos Sainz e a Luis Moya, e salía, a partida salía de enfrente da nosa casa. Aquelo era un acontecimiento no pueblo increíble. De Lugo? Sí, en Ribeira de Piquín. Sabes que outro día cando íbamos a Lugo pasamos polo coche Había un pueblo. que se chama Seivane? Sí, eso é todo meu. Sí, no? Joder, chamou a atención, Sí. Sí. E cando cheguei a Lugo dixen ya todos estos, oye, hai un pueblo que se chama Seivane. Sí. Bueno, entonces Non é noso, a primeira vez aquí en... Pois aquí, eso, xa era coñecida por ser a neta de Seivane, está vivindo aquí, unha rapaza, ten 10 anos, toca xa, tal. Entón, pois chamáronme para ir a festivais como o de Zas, o Festival da Carballeira de Zas. E fixen moitísimas actuacións. A primeira foi nas Pontes. E acórdome tamén perfectamente. Eu poñame nerviosísima. Sí. A mí gustábame tocar na casa ou con xente, así en grupo, pero sola, pasaba uns nervios, pero tremendos, Depois xa non me quedou outra que acostumbrarme. E supoño que chega un momento cando van pasando os anos, non? E ves que te vas convertindo nunha gaiteira que ten relevancia en Galicia, que empezas a ser conocida, como te dices, estirpe Seivane, pero supoño que algún momento hubo unha dúbida na túa familia de
Susana, hai que estudiar, tens que sacar unha profesión, tens que dedicarte a outra cousa que non sea gaita, porque pode ser que non haya traballo disto, ou nunca xurdiu esa dúbida? No, todo o contrario. Sí, sí. No meu caso, todo o contrario, sí. Sempre lles encantaba como eu tocaba, e a verdade é que meu abuelo, meu pai, foron os que me empurraron a dedicarme a isto profesionalmente, que a que non quería era eu, porque eu pasaba moitos nervios e non me atrevía a dar ese paso. Despois houve algo que me axudou moito con 15, 16, 17, que 14, por aí, entrei en contacto con moitos gaiteiros e gaiteiras da miña idade, aquí de Coruña. Foi cando estuve na banda de gaitas Os Rexumeiros, de Elviña, que colle o nome dunha banda de gaitas pois de, non sei, hai moitísimos anos, non? Os Rexumeiros de Elviña. Despois, pasados os... Bueno, fixéramos un montón de actuacións, gañáramos un montón de concursos de bandas de gaitas, e aí entrei en contacto, pois eso, con máis xente da miña idade, con 17 ou 16, 17, baixábamos pois todos os sábados a Cova Folk, a mítica Cova Folk de Orzán, Sí, a pequeniña, sí. que foi onde se empezou a xestar un movimento increíble de músicos, non só de gaiteiros, non? Entón xa, aí esa para min foi a mellor escola que puiden ter, porque xa tocaba eu cos meus amigos cando pois eu quería, pois collíamos a percusión, as gaitas, e bueno, témolo pasado a verdade é que divino, e gracias a esas actuacións eu funlle perdendo ese medo, ese pánico escénico que tiña de máis pequena, e foi totalmente un aprendizaxe para min, non? Despois, anos despois, chegamos a codirixir Brais Maceiras, gaiteiro, e que foi o meu acordeonista 18 anos, pois chegamos a codirixir esa banda de gaitas, Os Rexumeiros. Pois xa foi no ano 97, cando Milladoiro me invita a participar nun concerto na Plaza Santa María, na plaza da Catedral de Lugo, e fora un concerto multitudinario retransmitido pola TVG, que dera a volta ao mundo por moitísimas televisións, non? E, bueno, aquel día volví a estar moi nerviosa, claro, porque para min era tocar como co Rolling Stones. Rolling Stones, sí, claro. Para min sí, o sea, eu ia sempre cos meus cascos, Milladoiro, bueno, e a verdade é que eso foi un empurrón moi grande. Eles tamén, xunto co meu pai, foron así os máis pesados para tes que gravar un disco, é unha pena, Susana, tes que gravar un disco, anímate e tal. E, bueno, chegou un momento que lle dixen a Rodrigo Romaní, De Miradoiro. fundador de Milladoiro, e o meu anxo da garda, como lle chamo eu, pois chegou un momento que lle dixen, bueno, mira, eu gravo un disco, pero se ti eres o produtor musical. Porque sabía que con el íbamos facer un bo traballo, e estaba como... me sentía máis na casa, máis arroupada. E así foi, puxémonos a traballar nese disco no 98, e no 99 pois saiu o meu primeiro disco. Como se chama? Susana Seivane. Me pensei moitísimo o nome. Sí, a verdade que sí, A verdade que sí, Días e días, e aí Madre como mía. lle chamo, pois así. Pois, xa que Susana perdeu o medo a tocar en directo, que os parece se Susana toca un tema aquí con nós? Pero nos temos que levantar e facer unha foliada. Claro. E Vanessa, que toca pandereteira. Un aplauso para Un aplauso para Vanessa, por favor. Venga. Botamos unha muñeira, ou así algo para cantar todos, ou que? O que digades Veña, vos. primeiro unha muñeira. Voume levantar. Vamos. Nos levantamos, non? Bueno, como que irades, Sí, ¿no? sí, así podedes Nos levantamos, non? mover aí As un foliadas pouco son levantados. o esqueleto, por si non ides quedar co cu cuadrado aí na silla. Jesús. Veña. Estamos preparados?
Ai, Carballeira! Lume! ¡Esas palmas! ¡Oye! Sí, señor. Otro aplauso más grande para Susana Seivane, por favor. Gracias. Faltaba algo. Faltaba. ¿Sabes lo qué? Xa estamos completos. ¿Sabes lo que faltaba? O qué? Un licor café. Ai, bueno, sí, tamén. Eso nunca sobra. Faltaba licor café. Además, como no nos patrocina ninguén, pues entonces podemos poner licor café. Podemos dicirlo. Bueno, estabas falando do teu primeiro disco, Susana Seivane, no ano 1999. Sí, Unha boa época para a música, todavía non... a millor. A millor. A millor. Non influenciada por todo o tema digital, se compraban discos. Sí, bueno. Como recordas aquela época? Do teu primeiro disco, claro. Sí, recorda moi... eu creo que foi a millor época que viviu o folk, aínda que hoxe en día seguimos tendo moita saúde musical, pero nos anos 90 foi cando se deu un grandísimo boom, como nos 70, por exemplo, con xente como Milladoiro, pero nos 90, pois eso, hubo un boom onde de repente as discográficas se fixaron en Galicia, todos os medios de comunicación, e as discográficas que existían, claro, porque hoxe en día iso tamén, pois hai moi poucas, desapareceron moitísimas, pero antes había moitas e grandes multinacionais, ademais, que se fixaron encontraron un auténtico filón en Galicia de gaiteiros, de gaiteiras, de cantareiras e de músicos en xeral. Entón, eu vivín toda aquela época. De feito, eu foi sacar o disco en febreiro, o 21 de febreiro do 99, e xa tiña o verán repleto de actuacións por fora, bueno, unha pasada. Por xa os mellores festivais do mundo. Donde presentache o disco? O disco presenteino... Ai, que malo eres, como me Ai, te faz... acordas con 4 anos e non te acordas con... Pois no, nin o que fixen onte. Madre mía. A ver, onde presentei ese Da disco, igual, Dios mío? podes pedir o comodín No, da pero como non me chamada. vou acordar desto? A ver, Eu pensaba Que que era unha acordaste? pregunta fácil, non me acordo. Bueno, non pasa nada. Como que non? Vas maior, Susana, Pois sí, non pasa nada. pois claro que vou maior. Vas maior, coño. Jo, acórdome despois de outros que fixéramos a presentación no Obradoiro, de gaitas, fixéramos rolda de prensa, no AFNAC teño presentado, pero este agora non me sale, xa me sairá e xa cho direi. Bueno, me mandas un emoticono e tiras. É como esa época, tantos concertos como ti dis, a primeira vez que fuche fora, a ver se esta sabes, joder. A ver, Onde fuches fora por primeira vez como Susana Seivane, como realmente como gaiteira, o primeiro viaxe internacional? Outra. non me acordo. Ras. Xa veres que non están preparadas as preguntas, Pois mira, non me O, acordo. bueno, pois o viaxe que máis te impresionou. Eu sempre falan do Eu Lorient. creo que foi Alemania, Alemania. a primeira salida que tuvemos. Despois, pasando os anos, tocamos moitísimo en Bretaña, en Francia, pero na Bretaña moitísimo. De feito, volvemos este ano
o Gran Festival de Lorient, que é un... Ese que te iba a preguntar eu por ese, que sempre fala todo o Sí. mundo desa que é como... Puf! Ese é un dos millores do mundo. É unha referencia de festival. Si dura, sei, 10 días, 7, 10 días, unha burrada. E aí por aí pasa o millor. E nos había tempo, había anos que non íbamos e volvemos este ano. E eso, que anos despois de empezar, de que saía o primeiro disco, tocábamos moiti, é que casi tocábamos, o sea, casi non, é que tocábamos máis en Francia que aquí cada ano. Sí, unha pasada, ali hai moitos festivais. Pero creo que a primeira salida así foi en Rudolstadt, nun festival moi guai que hai ali, Me estás e era tirando un farol. en Alemania. Non sabes onde é, ahora me dices rudos. É máis, acórdome que era o escenario era unha cúpula. La flipa. Bueno, vale, teño que creer. Son esas cosas que te acordas e o do que fixen onte non me acordo. Canta xente erades na banda, no grupo? Pois ao principio éramos 7. Mm. Éramos un 7, guitarra, bueno, buzuki, violín, percusión, acordeón, gaita e outro percusionista. Éramos, bueno, non, 6. E máis ou menos eu que duro moito coas miñas bandas, non? Que eso hoxe en día tamén é un pouco difícil, pero esa banda estuvo comigo, pois eso, uns 18 anos, que por cousas da vida, paternidades e demais, pois algúns foron o deixando, e, bueno, pero, por exemplo, o meu baterista de hoxe en día sigue desde entón, leva comigo pois toda a vida. E agora somos 5. Volveuse un sonido moito máis contemporáneo que os dos primeiros discos, máis contundente, máis digamos, máis eléctrico, máis roqueiro, non? E agora actualmente pois temos batería, baixo eléctrico, guitarra eléctrica, saxo e gaita. E depois do primeiro disco, pois evidentemente ven o segundo, non? Cando publicas o segundo disco? No 21. No 21, 2 anos despois. Sí. Tamén con mismo produtor? Sí, tamén. Aí xa fixemos unha coproducción Sí. entre os dous, Alma de Buxo. Donde gravades? Pois o primeiro gravámolo nos estudios Cormorán, nos estudios propios de Milladoiro, aquel primeiro disco, e o segundo gravamos parte ali e outra parte na casa de Rodrigo Romaní, Sí. que el tiña tamén un estudio. Sí, sí. Toda esta xente acaba tendo estudio, porque eu E non sei... por ali pasou Kepa, Sí. porque Kepa colaborou no meu primeiro disco. Bueno, hubo moitas colaboracións e Kepa estuvo ali, e, bueno, maravilloso. Naquel Milladoiro xa estaba Manu Conde. No, Manu Conde Chegou posterior. posterior, non? Sí, Sí, porque, bueno, tive a oportunidade de coñecelo, el ten un estudio ali en Catoira tamén, e sí, sí. estuve a posibilidade de coñecelo con un tío fantástico. Mm. E despois, bueno, chegan uns anos de... van pasando os anos e chegan uns anos de parón ou de silencio, pola maternidade, porque non tiñas... No, a verdade é que Porque non querías, ou- Non tuve en parón ningún, solo parei. Non houve 8 anos aí de parada. No, Entonces eso se me houve enterei. bastante parón de discográficamente falando. Hablo discográficamente, sí. Sí, porque é que íase complicando a cousa, desaparecían as discográficas, ser músico é unha tarefa moi difícil hoxe en día. Entón, claro, foise complicando de unha maneira que te tiñas ti que autoxestionar, gravar ti os discos, entón, pois non sempre é fácil. Eu tiña tamén unha especie de estudio na casa, entón, bueno, claro, aí tuve uns anos que entre a maternidade e todo, pois non sei se foron 5 anos sin publicar, pero bueno, tamén tiña outras cousas máis importantes que facer. Pero digamos que todos os anos sí que tuvemos xira, menos o ano que naceu Antón,
o meu pequeno, que naceu o 7 de agosto. E claro, no Brao é cando os músicos traballamos máis, pero fixéramos unha xira moi chula por salas durante o inverno hasta que puiden soplar, porque chega un momento no embarazo, que uno non sabía, claro, entereime co primeiro, que sobre os 6 meses xa o diafragma está tan pequeno, tan aplastado que non se pode soplar. Entón aí hai que parar, sí ou sí. hai que parar, non se queda outra. E ti que sempre tes moita salida, todos esos concertos que recordas, contanos algunha anécdota graciosa que hoxe pasado nun concerto de Susana Seivane que a xente non coñece, que só sabe a xente que morrea de risa entre os músicos da propia banda. Mira, aquí está Fanny, que é a miña irmá non de sangue, que nos coñecemos pois desa época, dende esa época que vos falei da cova folk, e é mirarnos e xa nos entendemos. E estabas facendo a pregunta e xa se puso así. Xa tapou a boca en plan, que non me vexa rir porque dalle a risa. Mira, Jesús, as anécdotas millores non se poden contar por aquí, como pasa sempre. Como non? Se pode. No. No. Ti acordaste de algunha? Va, esa... No, as outras non. Mira, vouche contar unha... No, vouche contar unha. Pero tiñas unha banda ou tiñas... Mira, a primeira vez que fomos a Estados Unidos, fóramos facer unha xira, pois estuvemos en Chicago, en Milwaukee, en Minnesota, bueno, nalgún máis. O primeiro era en Chicago e o último tamén, en festivais diferentes. Bueno, chegamos... un pedazo de escenario ali no Grand Park de Chicago, ao lado do lago Michigan, enorme, un escenario enorme, había destas sillas, pero así, eran blancas, destas sillas blancas, 25.000 sillas postas. Era enorme, todo ali era enormísimo, hasta as personas enormes tamén. Bueno, de fondo tiñamos os rascacielos, era cinematográfico total. Primeiro tocaba un dos meus grupos preferidos, La Botín-Surrián, e, bueno, xa impresionante, non? Entón, bueno, pois comeza o noso concerto. Estaba petado, as 25.000 sillas a xente sentada, e despois había un montón de xente de pé, o sea, era impresionante. E nada, nos salimos, e sempre salimos tocando, e despois do primeiro tema, pois é cando saludo, e naquel caso, pois, co meu English, Pit English, sempre saludo, sempre este donde este, sempre saludo en galego. Boas noites, Chicago, good morning. E se escoita das primeiras filas, viva a Cambre, jaiteira. Así que é verdad que sí, que hai un galego na lúa. Ai, mira, por certo, outra anécdota. Ahora que falamos da lúa. Hai uns anos, estaban no Obradoiro, a miña familia, traballando, e chega un tipo, non o coñecían de nada e tal. Dice, no, eu veño de Estados Unidos e veño expresamente porque quería coñecervos, bueno, todo isto en inglés. Non teño familia galega, collín un avión a Madrid, de Madrid collera un coche hasta ali e tal. Porque quero ter unha gaita vosa e quero aprender a tocar a gaita. Bueno, pois ese tío traballaba na NASA. Na NASA. Na NASA. E díxolle, se algunha vez vou á Lúa, prometo que vou levar a gaita. Así que aí sí que xa vamos poder decir que hai un galego na Lúa. Bueno, pero no, hai galegos en todas partes. Igual era un farol, No, de verdad, de verdad. Non digo que eu tamén te prometo que se un día vou á Lúa levo unha gaita túa, pero non vou chegar nunca, sabes? Pero non a podes levar que non a tes. Bueno, pero podo conseguir, bueno. Sabes? Podo conseguir. Pois sí, sí. E despois cousas que leín por aí, a ver se son verdade ou non, que tuviche aí unha polémica cando estabas en Luar. Si soplas é que é verdade. Claro. A gaita marciana ou non sei que era. Contanos un pouco iso. É unha historia un pouco longa. No, pero resumindo. Pareceme pesadísimo ter que falar hoxe en día de isto, porque ademais lle damos publicidade a esa xente. Pero non lle des publicidade. No, pero que pasou? Porque ti eres sempre unha persona moi aí tal, e aí tuviste aí... No, a ver, o que pasa é que a min gustame dicir as cousas claras e non... Entón, claro, estábamos... A ver, todo isto se remonta a hai 20 e pico anos, cando no goberno de Fraga
se subvencionan unhas gaitas, uns inventos de gaitas, digamos, con cartos públicos, que, a ver, o problema de todo isto é que cada un pode tocar o que lle dé a gana, o instrumento que lle dé a gana, pero que cos seus cartos. Pero o problema desto foi que con cartos públicos, con cartos de todos, se subvencionaron unhas gaitas que non eran galegas. Eran unhas gaitas que querían imitar as escocesas. O que falamos antes, pois, tiñan 3 roncos, eles iban vestidos con faldas, o sea, era un esperpento, vale? Porque a mí me encantan os gaiteiros escoceses e as bandas escocesas, pero non esta especie de híbrido que se quedaba entre un camiño e outro. Viaxaban moitos, porque viaxaban moitísimo, tocaron o Papa Juan Pablo II, a Clinton, o sea, claro, pero todo se movía con cartos de todos. Entonces, había un sector que non estábamos de acordo con eso, non? Preferíamos que eses cartos públicos se invertiran pois en todas as asociacións que están loitando por conservar a nosa gaita, as nosas culturas, os nosos cantos, os nosos bailes, etc. Bueno, o que pasou é, isto houve un rollo, pois eso, hai 20 e pico anos, que se lles chamou a Guerra das Gaitas, e empezou coa banda de gaitas da Diputación de Ourense, non? Foron os que empezaron e foron soltando os tentáculos pois por toda España, Europa e tal. Entón, isto cada vez facía máis daño á nosa cultura e á nosa gaita. Entón, había unha parte que non estábamos de acordo, foi moi mediático, salía en todas as teles, en os medios de comunicación, etc. Bueno, moitos líos. Entón, eu, cando estaba de xurado en Luar, pois houve un neno que a min xa me avisaron pola tarde de que ese rapaz ia levar unha gaita marcial, que lle chamamos, non? E levouna, sabendo que eu estaba de xurado e sabendo que esa gaita non se podía utilizar. Entón, pois, dixen as cousas claras ali. En ningún momento, porque aínda hai xente, algún hater aí por redes que me recorda, en ningún momento fun contra o chaval, en ningún momento. Pódese ver o vídeo que está en YouTube, unha cousa que se viralizou. Fun en contra sempre de quen inventou, de quen lle vendeu ese invento todo a Diputación de Ourense e a Xunta, a Baltar e no goberno de Fraga. E esa é a polémica. E non é como moita xente, claro, porque seguro que a ti non te gusta porque non eran gaitas de tu padre. Non, non eran gaitas do meu pai porque meu pai dixo que non a ese invento. A familia Seivane díxolle que non a este persoa, a ese invento, porque era denigrante para o noso instrumento. Moi ben, moi ben. Moi ben, Susana, moi ben. Gracias. E bueno, eres nai. Eres nai. Sí. Os teus fillos van polo camiño musical. Meus fillos son un sinvergüenza os dous. Os dous? Os dous. No, hombre, estou encantada con eles. Están agora nesa idade que todo empeza super antes. O Antón, o pequeno, ten 10, o maior xa fixo 13 o 3 de abril. E están, bueno, entrando xa, sobre todo de 13, nesas idades nas que mamá, eres unha pesada, mamá, non entendes nada e todo eso. E gústalles moito a gaita, a percusión mollalles moito. Cando eran pequenos se lles veía máis interés. Hoxe, pois, gústalles coitan música, teñen gustos musicais moi diferentes aos meus e eu son bastante ecléctica, pero, bueno, o que escoita ahora a xente así da súa idade. Sí, sí, sí. Tíralles moito o fútbol. Eu sempre fui moi futbolera e algo que eu lles inculquei, son do Depor, eles tamén e tal, pero gústalles moito o boxeo. Aí saliron o pai. Saliron o pai. Bueno, sí. Normal tamén, non? Bueno. A mí me gusta que o practiquen porque é unha preparación moi completa. Moi completa, sí. Tanto psicolóxicamente como físicamente,
pero non me gustaría que competiran. Bueno, xa, No. é outra cousa, claro. No, porque esa xente leva moitos golpes na cabeza. Sí, sí, Eu sí. saíno de primeira man e no, Sí, despois sí. non quedan... No. Sí, sí. E o pequeno quere competir, eh? Oh, Sí, sí. Pois non lle deixo. bueno. No. Bueno. E despois chega un momento, nos encerran e aparece a banda do balcón. Hombre. Contanos que é a banda do balcón. Bueno, pois, cando o confinamento, nos vivíamos, miña irmá vivía nunha casa que estaba na mesma finca, a miña casa e a dela. Entón, fixemos o confinamento as dúas familias xuntas. Pois como ás 8 salían a aplaudir e tal, un día dixen, mira, e por que non salimos a tocar a gaita ás 8 e facemos pois o noso aplauso musical e tal? Bueno, pois sí, veña, salimos. E bueno, era como un ritual que fomos collendo todos os días ás 8, entón salían todos os veciños. Depende por donde viñera o vento, nos escoitaban super lonxe e escoitábamos o lonxe voces de bravo, bravo, cando acabábamos. E así coas coñas estuvemos salindo durante 54 días consecutivos, miña irmá, eu, meus fillos, meus afillados, pois a dar o noso aplauso musical pois a toda a xente que nese momento pois estaba pasando moi mal, encerrados na casa, para todos os sanitarios que estaban currando pois moitísimo. E a verdade é que logo colgábamos nas redes esas actuacións e viralizáronse dunha maneira pero increíble. Te podes imaginar a de mensaxes que me chegaban, claro, non daba atendido a todos, mensaxes por Facebook, por Instagram, de xente que estaba desexando que chegaran ás 8, que lle axudábamos un montón, outras historias, pois claro, moi tristes, pero bueno, o millor que sacamos, a verdade, do confinamento foi que sabemos que axudamos a un montonazo de xente. E despois sacamos un disco con todo ese repertorio. Sí, o repertorio, sí. Sí, dende o meu balcón. Sí, porque me daba pena que non quedaran, eran casi todos grandes clásicos da música, da nosa música tradicional, bueno, tamén algunhas de composición contemporánea, e dábame pena que eses grandes clásicos que é do que eu me nutrín dende pequena, pois que non quedaran reflexados nun disco e sí, cando nos empezaron a deixar salir, pois gravámoslo, sí. E gravache na casa? En Coruña. En Coruña? Sí, nun estudio en... Espérate, como se chama eso? A presbicia é outra cousa, Susana? A ver, espera. Se chama Niebla Mental. Esa. estudiosniebelamental.com. Bueno, non é importante. Sí que é importante, jolín. Espera, onde está meu móvil? Trae. Déixate de mirar o móvil, que non É temos que- o no, no. teleprompter. Isto non é Sálvame, olvídate desto. Está enfrente do mar, espera. Do mar. Sí. Hai pouco mar en Coruña, Está enfrente do mar. Donde vivía David. Onde está a Escola de Bellas Artes. Como se chama esa parte? Orilla Mar. Sí, en Orilla Mar, moi Eso ben. é. Non o coñezo, pero bueno, ben. No, é que teño que citalo porque coñecino, seguro que coñeceste, espera. O técnico. Este era o momento para ir a publicidade. Celso. Técnico Celso, que é guitarrista, É que toca moi guitarrista, ben. sí. É Sí, guitarrista de Celso, rock, sí. Eso xa non me acordo, porque Sí, teño sí. Celso técnico. Sí, é guitarrista, sí. Sí, sabes Sí. quen é, non? Sí, Así. tocaba en Hit, en unha banda de rock, sí. Eso é, Fai pois anos, sí. aí gravamos o do balcón. Ah, moi ben, moi ben. Sí, sí. E bueno, ti que lle dirías a un rapaciño, unha rapaciña que algún día pois pode estar aquí ou nun outro lugar que se acerca a Susana Seivani e que lle di que quere ser gaiteira e que ten que facer? Que consello daríalle ti despois de tantos anos? Bueno, pois que si queren ser gaiteiras, que por suposto que hoxe en día hai moitas facilidades para aprender, porque hai moitas asociacións, hai moitos gaiteiros e gaiteiras que lles poden dar clases, boísimos profesores, boísimos, e boísimas escolas, academias. Hoxe en día, dende hai uns anos, pois tamén está a gaita incorporada no conservatorio profesional. Hasta hai uns anos pois non existía a gaita como instrumento para estudiar no conservatorio. Por suposto que eso, con esa necesidade casi que se nace ou cando eres moi pequeno, xa... De feito, aos nenos pequenos a todos encántalles a música e a todos flipan coa gaita.
E nada, pois eu que adiante. Ahora, que se adiquen a isto xa é máis complicado, e sobre todo hoxe en día. Pero un instrumento complicado. A ver, é un instrumento que ten a súa complicación, claro, sobre todo cando empezas e eso. Pero é máis adicarse a eso exclusivamente. Hoxe en día é moi difícil. É moi difícil hoxe en día ser músico, ser autónomo, é dificilísimo, porque os músicos estamos aí en terra de nadie, nun epígrafe que non ten nada que ver con nós. Bueno, xa en España o tema dos autónomos xa en xeral é un cachondeo, pero no tema dos músicos pois é máis e non está para nada regulado como noutros países de Europa, que sí que está, porque os músicos traballamos todos os días, pero non xeramos cartos todos os días, porque non todos os días temos concertos, nin sequera todos os meses, ou mellor pasamos todo un inverno sin ter un concerto, porque o noso forte pois no Brao, que cando hai máis festivais, máis festas e demais. Entón é difícil porque non xeneramos diñeiro todos os días, pero temos gastos todos os días porque temos unha familia, temos que pagar as nosas facturas como todo hijo de vecino. Pois sí. E de todos esos concertos, hasta agora que diches, cal é o que lembras con maior cariño? O sea, o que máis recordos? Pois a verdade é que costaríame quedarme con algún, pero mira, a primeira vez que toquei con Kepa, que Kepa Junquera e eu somos moi amigos, a primeira vez fun de invitada a un concerto del e foi en Sevilla. Tocábamos primeiro nós, bueno, Kepa co seu grupo, e eu era artista invitada, e despois estaba Evia, e a verdade é que fora espectacular. O público andaluz gustalle moitísimo a música folk, e era naqueles tempos, pois, debeu ser no ano 99 ou 2000, naqueles tempos que comezaba a miña amizade con Kepa, e ese concerto recordo con moitísimo cariño. A primeira vez que fomos a Ortigueira, que a Ortigueira ia pois xa cos meus pais, ben de pequena, e despois pois cos colegas, íbamos de todos os anos que podíamos, de acampada, ali como un hippie máis, pasábamoslo tremendo, e claro, pois a primeira vez que fun a Ortigueira, que en vez de estar abaixo estaba arriba, pois foi espectacular. E iso foi no 99 ou no 2000, a primeira vez. Imaginaba que Ortigueira tiña que ser un sitio moi especial, sobre todo aquela, cando había o boom de Ortigueira, que aquelo era un escándalo, non? Sí, o gusto do folk. Unha pasada. Ortigueira é super especial. Todo o mundo quere, todos os grupos europeos, americanos, de todo o mundo queren vir a Ortigueira. É un festival, bueno, totalmente unha referencia aquí en Galicia, no Estado español e en todo o mundo. E a mí me encanta sempre. A última vez que estuvemos foi hai 3 ou 4 anos e espectacular. Bueno, unha serie de preguntas para coñecer cousas así de gusto de Susana. A ver. Carne ou pescado? Carne. Playa ou montaña? Playa. Playa. O teu lugar preferido para comer? Ai, teño moitos, porque mira, teño a manía de comer e de que me guste comer moitísimo. Pero vou vos decir as travesas en Cambre. Hombre, esperaba iso. Ti sabes. Non esperaba máis. E ti sabes que ali como comemos ali. Comemos moi ben, sí, a verdad que sí. É espectacular. Levaba tempo sen verte, cando cheguei e estabas ali foi unha Sen verme moito tempo. Moito tempo, pero ti pensabas que vía. Sí. A primeira vez que nos coñecemos aquí Jesús máis eu foi despois do confinamento. Sí. No 21. No 21. Cando nos deixaban así, chámote de parte de Xurxo Souto, deme o teu teléfono. Bueno, primeiro chamarame Xurxo, vaite chamar Jesús, un rapaz que é moi majo, non sei canto e tal. E chamoume Jesús, que quería facer unha especie de... Que era aquel? Un videoclip ou algo así? No, nós tiñamos unhas camisetas de homenaxe aos barrios da Coruña. Unha desas camisetas era un homenaxe a Galiza, era a camiseta de Breogán. Claro. De feito,
Antes yo dixen, eu teño a Jesús no móvil como Jesús, amigo, Xurxo Souto, camiseta. O sea, 4 páxinas son de contacto, sabedes? E nada, entonces, bueno, que dixo se eu estaba disposta por lo Día de Galicia, creo que era, non? Sí, Para emitilo ese día, non? Sí. E gravamos ali, vamos a Brúxula, ali, en Monte Alto. A Rosa dos Ventos. Bueno, a Rosa dos A Ventos. Rosa dos Ventos. E vale, pois veña. Bueno, pois quedamos un día, entonces eu, claro, había bastante xente, un día soleado e tal, entonces eu fun baixando todo así o montiño, hasta que ali o lonxe vexo así unhas cámaras e tal, e oi, pois deben de ser esas que eu non o coñecía. Entón fago eu así, desde ali, fan os 3, o sea, Jesús máis os 2 cámaras, creo que había, así tamén. Cando chego xunto deles, que tal, Jesús, encantada, tal, non sei que, igualmente, e tal, non sei que, e eu, jova, é que non vos vía porque hai un montón de xente, e claro, e tal. Sí, non, eu tampouco te vía a ti, decía Jesús, e eu, xa, é que... E me dice un dos cabros, non, é verdad que non ve. E eu, xa, sí. Bueno, para que non o vexa, para que non o sepa, eu son cego, non? Entón, imaginada, Susana Seivani facendo estou aquí. Pero ti fixeche así, porque Porque me dixeron que estabas aí, eu saludei. Claro. Podía saludar pa ali, como pa ali. Sí, pero mira, acertaches. Foi, Entón, claro, eu... foi moi cómico. Cando lle Porque dou dos Susana- bicos e me din eso, yo, como? Me dice, no, que é cego, de verdad. Sí, sí. E bueno, eu flipando. Non se creía, non se creía. No. E despois, aquí da Coruña, cal é o teu sitio preferido da Coruña? Pois así para salir, hai moito tempo que non saio pola Coruña, Somos moito de quedar no pueblo, Sei, non sei. Sí, verdad, Teresa? Non sei, a mí a zona do Orzán sempre me gustou moito. A Cova Folk, non? Cova Folk, a Cova Céltica. Céltica, sí, salíamos moito por ali. Bueno, Susana, Tamén tuve a miña temporada do Puerto de Ocio, Ah, sí? Sí, sí. Caramba. Hombre. Caramba. Estaba invitada cando inauguraron o Dux, Ai, sí. na inauguración do Dux. Moito Dux papei despois, madre A mí non me deixaban entrar. No? No, Por que? porque como non vexo, e teño a mirada un pouco perdida, pensaba que iba máis ciego do que iba. Entonces, Si, era un pouco elitista. eu me acordo, Non por eso, porque eso, ademais... Acórdome perfectamente, porque cheguei ali cun colega, vou contar esta anécdota, pero bueno, a historia de Susana. Chego ali cun colega e non me deixan entrar. Eu, por que? Non podo entrar. Eu, vale. Era un tío, bueno, pues un sudamericano, así moi fuerte, moi cachas, el. Estaba un colega mío que era Policía Nacional. Entón dixo, como non lle deixes entrar, como empeza a pedir os papeles, o que non entras eres ti. Entonces entrei cagando leches por Dux. Pero bueno, me pasan ese tipo de cousas. A xente non me mira para os ollos e pensa que vou fatal. Pero bueno, non pasa nada. Bueno, Susana, pues estamos chegando ao final. Moitísimas gracias. Un placer, Jesús. Moitísimas gracias. Bueno, quero dar as gracias a todos os que nos están pois vendo en YouTube dentro de un mes, dentro de 10 días, ou a xente que está aquí agora en directo. Moitísimas gracias por asistir a esta charla do Xerión. A próxima será o día 3 de agosto, pois a invitada do 3 de agosto vai a ser pois unha persoa que non ten nada que ver con Galicia, pero que a súa historia me impactou. É Patricia Domenech, é a primeira piloto de reactores de España. Estivo no exército, foi expulsada do exército ou algo parecido por declararse homosexual. Ahora traballa na Radio Nacional de España, é locutora de partidos de fútbol da selección femenina. Sí, sei quen é. Vai contar a súa historia pois o 3 de agosto aquí no Centro Comercial Catro Camiños. Quero dar as gracias a Susana por vir, é un placer sempre falar contigo, falar con todos os nosos amigos, ter a oportunidade de tocar Percebeiro contigo cando podemos. Me encanta ese tema. Tedes que entrar en YouTube e poñer Percebeiro de Mar de Fondo, que é o seu grupo. Gravaron coa Orquesta Sinfónica, con os arranxos de Cancela. E a Abraham Cupeiro tamén. E a Abraham Cupeiro, o meu amigo Abraham, e a verdade é que quedou un rock sinfónico aí espectacular, e para mí é un placer sempre tocala con vos. É moi bonito escoitar, así que cando toquemos por aquí, por Coruña, que esperemos estar no noroeste, que guai, e no Flores Rock, pois, se Susana ten tempo e quere subir con nós a un escenario a tocar Percebeiro, sempre está convidada.
Así que moitas gracias por vir e nos vamos a despedir con Vanessa, e con Susana, e con todos de pé, con unha afoliada do Xerión. Un aplauso para Susana, por favor. Gracias por vir, gracias. Aí vamos. Bueno, vamos tocar un paso doble, así que podedes bailar, vale? Paso doble galego. Un aplauso para a gran Susana Seivane. Jesús, Grazas por vir. que xa me acordo onde presentei o primeiro disco ahora. No. Donde? Foi nos propios estudios onde os graváramos, no estudio de Milladoiro. Ali fixemos a roda de prensa. Pois como podes ver, cando toca a gaita e sopla, o cerebro desperta. Un Axuda aplauso moito para a Seivane. música, verdade. Gracias a todos por vir, gracias.